Por que Murguía destruiu as cartas de Rosalía? Fai 48 anos, case medio século, eu respondí por escrito esa pregunta dun modo contundente e pouco matizado. Baseándome nas acusacións de desatención e de abandono, e mesmo de posible adulterio que aparecen nos fragmentos conservados, cheguei á conclusión de que Murguía destruíra as cartas da súa muller para protexer a súa propia imaxe. Ese feito pareceume entón un verdadeiro crime, xa que privara a posteridade, según el mesmo escribiu, de coñecer o corazón de Rosalía tal como foi, tal cual nadie es capaz de presumir. Hoxe, a miña interpretación dos feitos cambiou e pensei que este era o lugar e o momento adecuado para matizar aquela interpretación. Agradezo de todo corazón esta oportunidade de facelo. Van a permitir que o faga coa mesma técnica que utilizo na miña obra narrativa. Non me gustan as narracións que demoran ata o final a solución do enigma, porque co embeleco do suspense o lector decátase de pouco e con frecuencia é enganado. A min gustame dicir ao comenzo quen é o asasino e despois tento desvelar as razóns e as circunstancias que levaron a alguén a cometer un crime. Por iso, lles adianto o que penso. Non hai dúbida de que Murguía destruiu as cartas consciente do valor que tiña e do coñecemento que podían achegar á figura de Rosalía. A miña interpretación actual desa destrucción é que a súa intención fundamental non foi protexerse a si mesmo, sino protexer ante a posteridade a imaxe da súa muller. E debo engadir que o feito é só un dunha longa cadea de actuacións nese mesmo sentido. Hoxe creo que Murguía procurou, ao longo de toda a súa vida, converter a Rosalía no que hoxe é. Non só unha gran figura da literatura, senón tamén a voz dun pobo, a súa alma mater. Para iso tivo que protexer a súa muller do rexeitamento social que podían provocar as súas obras e que debería engadirse ao provocado polo seu nacemento irregular. Debo decir que en ocasións fixo dun modo que na súa época foi eficaz, pero que hoxe provoca a crítica dos estudosos da obra de Rosalía. He dito anterior, tratarei de explicar como cheguei a estas conclusións. O punto de partida foron unhas palabras da propia Rosalía do artigo Las literatas, carta a Eduarda. Un dos argumentos que emplea para disuadir a Eduarda de dedicarse á tarefa de escribir é que iso lle traerá grandes dificultades para atopar marido. Bótalle primeiro unha flor a Murguía. Únicamente alguno de verdadero talento pudiera, estimándote lo que vales, desterrar necias e aún erradas preocupaciones. Pero enseguida advírtelle do peligro. Atribuiránlle ao marido as obras da esposa literata e ponse a si mesma como exemplo. Por lo que a mí respecta, se dice muy corrientemente que mi marido trabaja sin cesar para hacerme inmortal. Verso, prosa, bueno o malo, todo é suyo, pero sobre todo lo que les parece menos malo. Durante moito tempo, só me fixei en que Rosalía reivindica a autoría da súa obra, pero un día de súpeto empezaron a soar no meu cerebro estas palabras. Dice moi correntemente que o meu marido traballa sin cesar para facerme inmortal, e con elas empezou a dúbida. Quizá as murmuracións da que se queixan teñan un fondo de verdade, e sexa certo que Murguía traballa para facela inmortal, non escribindo as súas obras, pero sí corrixíndoas, proporcionándolle lecturas, facendo críticas laudatorias, buscando o apoio de personaxes famosos ou relevantes para que prologuen as súas obras, e tamén ocultando todo dato biográfico que pudese perjudicar. Esta última idea non é media. Xosé Ramón Barreiro, na súa monumental e creo que definitiva biografía de Murguía, conta que Vicente Risco, en 1952, solicita por carta a Murguía detallados datos biográficos de Rosalía para traballar sobre a súa obra. E Barreiro comenta que mal coñecía o gran mestre porque este pasou toda a vida ocultando os seus datos, e non só os referidos a Rosalía, senón tamén a él mesmo. Cito a Barreiro. Un ocultamento sistemático permitiulle reelaborar unha interpretación canónica das súas biografías, complacente e sin arestas,
que asumiron as fillas e que repetiron mecánicamente nas escasas entrevistas que concederon, e sempre a requerimento dos biógrafos. Chegando a este punto, pensei que había que englobar a pregunta inicial noutra máis ampla. Como foron as relacións de Rosalía e Murguía? Comprometida a cuestión, pois as opinións ao longo de máis de 150 anos foron diversas e contradictorias. En xeral pode decirse que houve dúas posturas sobre este tema, representadas por dous grandes mestres dos estudios rosalianos, Fermín Bouzabrei e Xesús Alonso Montero. Do primeiro, que abarca tamén a postura de Naya Pérez, deriváronse as interpretacións que falan dunha parella ideal. Do segundo, as que cuestionan esa imaxe e salientan os problemas de Rosalía no matrimonio. Hoxe, as interpretacións de carácter feminista tenden a suliñar as limitacións que ese matrimonio lle impuxo a Rosalía. Bouzabrei non di que Murguía fose un marido exemplar. O que destaca é o cuidado constante que dedicou á súa obra e a súa contribución á inmortalidade literaria de Rosalía, que é o que agora me interesa destacar. Cito a Bouza. Da man do seu home, entrou Rosalía na gloria, xa que foi o primeiro admirador das súas extensas cualidades poéticas, e nunca xamais lle pagará Galicia don Manuel Murguía o desvelo que puxo en dar a conocer as vibracións daquele exquisito espírito. En canto a Alonso Montero, creo que o punto de partida para as interpretacións que ven no matrimonio unha limitación para Rosalía foron unhas palabras súas que deixaron unha fonda pegada nos estudios posteriores. Cito: siempre he creído que la decisión de casarse con este hombre es un acto propio de quien, abrumado por las circunstancias, se ve en la necesidad de aceptar la menor oportunidad, que después hubo disgustos y no pequeños, parece estar probado. Cales eran as circunstancias que quizá non lle deixaron a Rosalía outra opción cabe o matrimonio con Murguía? Do feito de que Alejandra nacese aos 7 meses do matrimonio, algúns deduciron que Rosalía casou embarazada e que esa circunstancia provocou a boda. Un fillo 7 mesiño non proba nada, e máis tendo en conta a irregularidade e os problemas nos embarazos de Rosalía. Pasaron anos ata que tivo o seu segundo fillo, tivo xemelgos, deu a luz a unha criatura morta e morreu de cancro de útero. As circunstancias ás que Alonso Montero se refire son outras e máis relevantes. Rosalía non era un bo partido, non era unha moza fácil de casar. Non era rica, tiña mala saúde, para os gustos estéticos da época non era guapa, era filla de nai solteira e de pai cura, e aínda por riba era poeta. En 1857, a sociedade vía mal que unha muller escribise e xa non digamos que publicase versos. Podería citarlles múltiples testemunhos de hostilidade cara as escritoras, xa que é un dos meus temas de investigación. Vou citar somente dous. Un indirecto, de Clarín, que nos deixou en La Regenta unha magnífica visión paródica dese rexeitamento. As tías de Ana Ozores, cando atopan o caderno das súas poesías, sorpréndense e arrepíanse igual que se lle atopasen un revólver, unha baraja ou unha botella de aguardiente. Aquella era unha cosa hombruna, un vicio de hombres vulgares, plebeyos. Si hubiese fumado, no hubiera sido mayor la estupefacción de aquellas solteronas. Un Ozores literata. Cando solicitan a opinión do Marqués de Vegallana, este pontifica: los versos no son malos, pero más vale que no los escriba. No he conocido ninguna literata que fuese mujer de bien. O segundo testemunho é da propia Rosalía do artigo xa citado. Destaco só algunhas frases. Las mujeres ponen en relieve hasta el más escondido de tus defectos, y los hombres no cesan de decirte, siempre que pueden, que una mujer de talento es una verdadera calamidad, y que solo una tonta puede hacer la felicidad de un mortal varón. Poetisa o novelista, es decir, lo peor que puede ser hoy una mujer. Creo que Rosalía tiña todas as cartas para ser unha solteirona, de modo que Murguía, un home que admira o seu talento en público ou en privado e que anima a cultivalo, debeu de parecerlle un merlo branco. Non é extraño que aceptase os seus avances eróticos e a posterior proposta de matrimonio. En canto a él, que foi o que o levou a casar? Rosalía,
ainda que pobre, era de familia fidalga. El non era rico. O seu pai era farmacéutico e procedía dunha familia modesta, ou sexa, era un plebeo. Ademais, era moi baixiño. E Rosalía, alta e de bo porte. E, sobre todo, aquela muller tiña talento. Con ela, Murguía non só ia representar socialmente o papel que Jardín Buch ou Juan Nicasio Gallego representaron na vida de Carolina Coronado e Gertrudis Gómez de Avellaneda. Rosalía era un diamante en bruto. El podía puílo, transformar unha poetisa provinciana nunha gloria nacional. O primeiro paso nese sentido foi a súa crítica a La Flor, onde, aínda que dito o libro ten moitos defectos, presenta a autora como un talento emerxente e augúralle un brillante porvir. Como xa sinalou Carballo Calero, Murguía afirmou en varias ocasións ao longo da súa vida que non coñecía a Rosalía cando escribiu esa crítica. A primeira no artigo de la Iberia, no 57, a segunda no Dicionario de Escritores Gallegos, no 62, e a terceira nos Precursores, no 85. En contra temos o testimonio de Luis Rodríguez Seoane, que afirma que se coñeceron en Santiago, no Liceo San Agustín, círculo cultural que ambos frecuentaron. Investigacións recentes sobre as biografías de Murguía e Rosalía aseguran que se coñeceron antes da ida da escritora a Madrid. Carballo Calero, a pesar de recoñecer que toda apunta que se coñeceron, dubida. Admite que referirse á autora do libro como se non a coñecese pode ser unha forma de destacar naquel momento a imparcialidade dos seus eloxios, pero non lle ve sentido a manter esa actitud cando pasaron os anos e xa é a súa dora. A mí parece que a explicación é sinxela. Mentiu para que ninguén dubidase dos méritos daquela moza descoñecida a que el eloxia, e unha vez feito non quedaba máis remedio que mantelo, cantas veces fose necesario, so pena de perder credibilidade, tanto como historiador como crítico. Así empezou a traballar na inmortalidade de Rosalía. Tras ese primeiro paso, o segundo, para puir o diamante, foi casar con ela e empezar a proporcionarlle lecturas que Rosalía leu con avidez e das que deixou constancia nas citas ao comenzo de cada capítulo de La hija del mar. O terceiro paso foi empuxala, case obrigala a escribir, porque Rosalía resultou ser unha persona máis complicada do que a primeira vista parecía. Cuestionouse toda a súa vida o feito de escribir e deixou múltiples exemplos na súa obra. Cuestionaba o escribir, pero que peor, tendía a romper todo o que saía da súa pluma. Non só ao sentirse morrer mandou destruir os inéditos. A cousa empezou moito antes. Temos testimonhos desa actitud que case roza o patolóxico. En carta a Eduardo Pondal, do 6 de abril de 1864, Rosalía, despois de animalo a que se coide, poñéndose como exemplo a súa propia recuperación, dille, cito Rosalía: respecto a trabajar, absolutamente nada. Y aun cuando usted se digna hacerme algunos elogios que estoy muy lejos de merecer y que solo puedo deber a su buena amistad, le aseguro que se pierde muy poco con que yo no escriba. Francamente, no tengo ninguna fe en la gloria y, por otra parte, conozco demasiado mis pequeñas fuerzas. ¿Acaso consistirá en que soy muy ambiciosa? Pero es lo cierto que nada de cuanto hice me satisface en lo más mínimo. Y por eso, después de haber ensayado algunos nuevos trabajos de los cuales quedé muy descontenta, he roto cuanto hice y no volví a coger la pluma. No volví a coger la pluma. Isto dío despois de publicar La Flor, La hija del mar, Flavio, A mi madre e Cantares gallegos. Un ano máis tarde, no artigo das Literatas, para criticar a publicación de obras de nuevo valor literario, conta que o barbeiro do seu marido escribiu unha novela na que demostra que o oficio de barbeiro debe ser elevado ao grao de profesión honorífica e trascendente. A reacción de Murguía é botarse a rir e renunciar a ser afeitado por tal personaxe. Pero Rosalía di que, cito, irritada contra los necios y las musas, abrí mi papelera y rompí cuanto allí tenía escrito, con lo cual, a decir verdad, nada se ha perdido. Sorprendente reacción, romper a propia obra por mor da necidade das obras alleas. A luz destas palabras, entendemos mellor que Murguía dese ao impresor, sen o seu permiso, os poemas que ela escribía, que formarían Cantares gallegos.
Quizá lle pareceu a mellor forma de facela sair daquela apatía para escribir e afianzar a confianza no seu propio talento. Pero non foi así. Rosalía seguiu dubidando e Murguía empezando a escribir, e así lo conta ela a contar. Manolo me riñe a veces, pero nadie mejor que una conoce hasta dónde puede alcanzar. Y como no tengo demasiada paciencia para luchar, me abandono, convencida de que pouco se pierde, unha vez e outra. Vemos, pois, en 1864 a unha Rosalía que desdeña o valor da súa obra e non desexa continuala, e a un esposo que a anima, rífalle por esa actitude. Ese desánimo de Rosalía é unha constante na súa vida e na de Murguía tamén debeu de selo a loita contra ele. É posible que en 1864 o pesimismo da autora se deba en parte á decepción ante a escasa repercusión de Cantares gallegos, obra na que Murguía debeu depositar grandes esperanzas. Non houbo un éxito inmediato. Os eloxios foron chegando pouco a pouco e cruzados de algunhas críticas e reticencias. Incluso un diario galego acusou recibo duns cantares galegos que non son galegos nin cantares. A dedicatoria do libro a Fernán Caballero interprétase hoxe como unha estrategia para dar a conocer o libro fora de Galicia, pero non deu os froitos apetecidos. En carta ao seu marido, Rosalía responde ao que debeu de ser un comentario de Murguía ao silencio de Fernán Caballero. Fernán Caballero se porta efectivamente como unha plebeya, pero se lo perdono. No dudo que es buena, pero imagínate que si tiene, como me supongo, la manía de feminita, agregado otras muchas y una respetable edad, ¿de qué modo mirará las cosas? Sábelo Dios. Y el efecto que le habrá hecho la dedicatoria. Falta a palabra, pero dedúcese do contexto. Esta carta puidose datar por unha alusión ao cargo do presidente da Diputación da Coruña do Conde de San Juan. Ten que ser de fins de decembro do 63 ou de comezos do xaneiro do 64, porque o 25 dese mes Fernán Caballero escríbelle por fin, 8 meses despois da saída de Cantares, pedindo perdón pola tardanza e facéndolle grandes eloxios. Non é crible que tras esa recepción Rosalía falase nese torno despectivo. Ainda que na carta hai comentarios que non lle gustan. A carta merece por iso que nos deteñamos un momento na súa análise. Saiu a luz con motivo da celebración dos 150 anos da publicación de Cantares gallegos. Trátase dunha copia manuscrita dun original perdido e vai acompañada duns comentarios engadidos por un copista anónimo ao que as investigacións de Xosé Luis Axeitos puxeron nome, Ramón Segade Campoamor, gran amigo do matrimonio. Cecilia Böll de Faber comeza dando a Rosalía o apelativo de Dulce Ruiseñor de Galicia e discúlpase por ter faltado a las más vulgares reglas de buena crianza al no darle inmediatamente las gracias. A causa desa tardanza é que querría escribir a usted con despacio despois de haberme empapado en sus preciosos versos. Esto, por desgracia, por más que me he afanado, no he podido conseguirlo por completo, porque aunque usted ha puesto al fin un pequeño glosario, no es suficiente, y falta la explicación de muchas palabras usadas. Se Murguía esperaba que dese difusión aos versos de Rosalía, fallou totalmente no intento, porque, di Fernán Caballero, Cecilia Böll de Faber, confesaré a usted que no he podido, como lo deseaba, poner en castellano estas obras para que las leyesen mis amigos. Por ejemplo, este encantador cantar, corre el viento, el río pasa, etc., por no haber dado con el significado de la palabra lonxe. Resístome a creer que Cecilia Böll de Faber, que é políglota, teña tantas dificultades para comprender o galego dos cantares, pois que só comenta un anaquiño de campanas de Bastabares. Creo máis ben que non puxo moito interese. Os eloxios refírense sin citalo ao libro A mi madre. Nunca, señora, he leído poesías de más profunda sensibilidad, de sentimiento más real, brotadas del corazón y de un corazón selecto. No concibo como haya nadie que pueda leer sin el más profundo enternecimiento los versos que usted dedica a la memoria de su madre. Para mí, a cada momento, veía la impresión a través de mis lágrimas. Tal como está copiada a carta, non se pode saber a que libro se refire, pero ten que ser A mi madre por varias razóns. En Cantares non hai versos dedicados a súa nai, nin tampouco poemas que poidan facer chorar a unha dona xermana andaluza como é Cecilia Böll de Faber. E además leo sin dificultades, ou sea, son versos castelanos.
Tras esas palabras e tras un punto seguido, veñen novos eloxios que parece que se refiren a Cantares, pero que pode ser que se sigan referindo a mimar. Deploro hondamente el indiferentismo literario de nuestra época que hará que no se reciba esta obra con ruidoso y universal entusiasmo como se merece. Pero si esto sucede, no debe extrañarse ni desanimar a usted. El verdadero poeta está por cima de las fruiciones de la vanidad. Y puede usted estar segura que su libro quedará por España entre las glorias de Galicia. E tras os eloxios, novas críticas, ahora xa a Cantares galegos. Mil y mil gracias por haberme remitido esta expresión idealizada daquella bella y lozana provincia. Mil enhorabuenas por el noble y poético espíritu de verdadero y sentido patriotismo que la ha dictado. Dirá usted, no obstante, que me parece injusto la injusticia de que usted se queja y lamenta tocante a su país. Galicia, sus hombres, monumentos, marina y antigüedades ocupan un lugar muy privilegiado en la historia de España y harto más que otras provincias. O resultado, en conxunto, é eloxioso, aínda que sermonario, como adoita ser o que escribe Fernán Caballero. E que lle pareceu a carta ao matrimonio? Creo que a Rosalía, o de dulce ruiseñor de Galicia, debeu de soarlle de abondo ridículo. E non creo que lle gustase verse incluída nunha lista de plumas femeninas que en nuestro país son las puras vestales que se consagran a conservar los sagrados fuegos de la religión, patriotismo, poesía, amor de familia y todo lo bueno. A Murguía debe gustarlle sobre todo a alusión ao patriotismo de Cantares. En conxunto deberon considerala eloxiosa, por iso Rosalía lla deixou a Segade para que o copiase. Este engadiu un comentario que demostra que nese momento os Cantares non espertaban entusiasmo en Galicia. Di Segade: varios periódicos ilustrados de Madrid y personas de mucha instrucción y saber se han ocupado de los Cantares prodigando a su autora plácemes y enhorabuenas que la honren y ennoblecen. Válgale esto de compensación al abandono en que la tienen sus paisanos. A isto hai que engadir unha carta tamén de Segade a Murguía na que lle di 9 meses despois da aparición dos Cantares galegos. En cuanto al libro de los Cantares, he visto efectivamente con sorpresa que nada decían los periódicos. Despois de todo isto, recordemos o que Rosalía lle escribiu a Pondal na primavera de 1864. Nada de cuanto hice me satisface en lo más mínimo. He roto cuanto hice y no volví a coger la pluma. Nos anos seguintes, as críticas recibidas polo seu artigo sobre a prostitución hospitalaria e o episodio dos seminaristas que protestan polo seu cadro de costumes, el Codio, levan a Rosalía a negarse a escribir en galego. De novo atopámonos con tremendas afirmacións de que nada se perde por deixar de facelo, pero tamén atopamos a insistencia de Murguía animando a súa muller para coller a pluma. Ou mellor dito, vemos a resposta de Rosalía a esta insistencia. Cito Rosalía: te he escrito ayer, pero vuelvo a hacerlo hoy, para decirte únicamente que me extraña que insistas todavía en que escriba un nuevo tomo de versos en dialecto gallego. En 1880, cando asina o prólogo a Follas Novas, Rosalía é xa consciente do valor da súa obra na historia da literatura galega e recoñécese como a bandeirada do movemento que devolveu o galego a categoría de lengua literaria. Non era cousa de chamar as xentes á guerra e desertar da bandeira que eu mesma había levantado. Ese recoñecemento é compatible cun escaso aprecio ao valor da obra en sí mesma. Na resposta a unha carta de Pondal sobre esta última obra, Rosalía dá mostras unha vez máis de apreciar pouco o seu traballo, aínda contando con que haxa unha parte de falsa modestia, sorpréndenos que se cualifique de medianía. O que se reivindica é o seu amor a Galicia. Cito porque é moi bonito. Mucho le agradezco las benévolas frases con que procura alentarme, pero creyéndolas inspiradas por su generosidad y la buena amistad que nos profesa, no pueden hacerme esperar en la inmortalidad, que nunca le estuvo reservada a las medianías en cuyo número me encuentro. Trabajo, pues, amigo Pondal, porque las circunstancias me obligan a ello, y al trabajar lo hago como puedo y sé, en aquello que siento, y es más grato a mi corazón, el enaltecimiento de nuestra amada Galicia.
Follas Novas tivo que representar un gran problema para Murguía, porque rompe todos os canos, todas as reglas que limitaban a literatura escrita por mulleres. Non hai no libro nada do que Cecilia Bell de Faber creu ver en Rosalía, os sacros lumes da religión, da poesía, do amor á familia. É un libro desolador, que cuestiona todo o que pode dar sentido á vida e mostra un ser humano na máis dura soidade existencial, un corpo de terra e un espírito canso. E no que ademais se fai poesía social, no sentido máis radical. Xa en Cantares, ese aspecto social aparecera. Na primeira versión do poema Adiós ríos, adiós fontes, publicada en el Museo Universal, Rosalía escribiu: por xiadas, por calores, dende que amañece o día, dou a terra os meus sudores, mais canto esta terra cría, todo é dos señores. Esta estrofa anunciaba xa o que podía facerse se decidía escribir o que sabía e sentía, pero suprimiuse na versión en libro e non se publicou nunca. Pero agora, en 1880, non é cuestión dos cantos versos, é case todo o libro o que está fora da norma admitida pola sociedade da época. Que pode facer Murguía para que non se lancen como cans rabiosos contra Rosalía? Lémbrense que la escribiu: ladraban contra min que camiñaba, case que sin alento. Ladraban contra min. Pois Murguía pode conseguir que unha figura de prestixio faga un prólogo laudatorio, e aí está o estudio de Castelá. E pode facer que a propia Rosalía acepte o que el lle suxire, lle dita ou lle escribe para que ela o asine nas dúas palabras da autora. Nese escrito, Rosalía volve a declarar a súa repugnancia para publicar os seus versos. Guardados estaban, ben podo decir que para sempre, estes versos, e xustamente condenados pola súa propia índole a eterna olvidanza. Cando non sin verdadeira pena, vellos compromisos obrigaron a xuntalos depresa e correndo, ordenalos e dalos á estampa. Non era isto en verdade o que eu quería. E apresúrase a declarar que é consciente do escaso valor da súa obra. Vin ben claro como era incompleto e probe este meu traballo poético, canto lle faltaba para ser algo que vaya. E tras isto, lánzase a unha disquisición sobre a fraqueza da natureza femenina, incapaz de tratar por sí mesma asuntos graves, só capaz de producir doces palabras. Melody. No aire andan dabonda as cousas graves, mais son muller, e as mulleres apenas se a propia feminina fraqueza lle é permitido adiviñalas. Nós somos harpas de sollo das cordas, a imaginación e o sentimento. No eterno panal que traballamos ala no íntimo, solasmente será mel, sempre mel, e nada máis que mel. Esta muller, que escribiu os versos máis profundos da literatura española do século XIX, escribe: o pensamento da muller é lixeiro, góstanos como as borboletas voar de rosa en rosa sobre as cousas tamén lixeiras. Non podo crer que Rosalía crea o calirio, porque o contradí inmediatamente nos primeiros poemas do libro. Ela sabe que non está a facer literatura femenina, daquelas que cantan as pombas e as flores, todas que teñen alma de muller, e eu que non as canto, dixe da paloma. Ai, de que a terei? E sabe moi ben que o que destila a súa alma non é mel, nin sequera está conforme co título que leva a publicación que está a prologar. Non follas novas, ramallo de toxos e silvas sós, irtas como as miñas penas, feras como a miña dor. Pero no prólogo segue desenvolvendo a idea de que a natureza femenina só pode ocuparse dos asuntos intrascendentes. Non é feito para nós o duro traballo da meditación. Cando a él nos entregamos, impregnámonos sin sabelo siquera de innata debilidade, e se nos é fácil engañar aos espíritus frívolos ou pouco acostumados, non sucede o mesmo cos homes de estudio e reflexión, como sen dúbida era Murguía. Penso que son ideas e son palabras de Murguía, que as repite nos artigos
de cuentas ajustadas medio cobradas. Ali, Murguía di que dona Emilia Pardo Bazán é incapaz de decir nada original sobre temas graves, pero que non é culpa, porque isto está na súa condición de femia. E a continuación, para reforzar o seu razoamento, cita palabras de Rosalía do prólogo de Follas Novas que acabo de lerches. Murguía é un historiador, é un home culto. Sobrábanlle testimonios de homes famosos, desde Erasmo de Róterdam a Proudhon, que o ten na súa biblioteca particular, para avalar a idea de inferioridade intelectual feminina. Mesmo puido citar a Concepción Arenal, que acabou recoñecéndoa. Pero cita as palabras de Follas Novas, do prólogo, porque resume moi ben as súas ideas sobre o tema, e porque, na miña opinión, son súas. Non poden ser as dunha muller que en 1858 escribiu: «Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento. No acato los mandatos de mis iguales y creo que su hechura es igual a mi hechura y que su carne es igual a mi carne». E que se queixaba de que todavía non les es permitido a las mujeres escribir lo que sienten y lo que saben. Por que Rosalía consente en asinar ese prólogo? Porque non quere contrariar a persona que máis ama no mundo, como lle di a Murguía nunha carta, e porque está enferma, e cansa, e porque sabe que o seu libro non vai gustar na sociedade de 1880, e porque Murguía a convenceu de que aquilo era unha captatio benevolencia, a artimaña con que pretende protexer ao seu modo a Rosalía. Só así se pode entender ese prólogo. A idea que quere transmitir nele, a muller que escribe estes terribles poemas, non pretende defender ideas de igualdade como outras fan. Ela é humilde e modesta, sabe cal é o papel dunha muller, ama a Galicia e compadece aos pobres. Sexan, pois, benevolentes. Chegamos á última obra publicada por Rosalía. O primeiro e longo poema de Nas orillas del Sar vai nos dar unha imaxe de esgotamento vital, de sentimentos contradictorios e unha visión de si mesma como unha mártir. Mi pecho ve juntos el odio y el cariño, mi sien por la corona del mártir agobiada, y para siempre frío y agotado mi ser. Murguía toma esa imagen de mártir, mesmo coas connotacións religiosas, e repetirá sempre que ten ocasión. No prólogo, a segunda edición de Las orillas del Sar, morta xa Rosalía, e nos precursores, presenta a vida de Rosalía como unha sucesión de desgrazas, que o afectan a él tamén tras o matrimonio. Fugaces las alegrías, solo constantes y duraderos los rigores de la fortuna. Jamás ojos algunos derramaron en sus días de aflicción lágrimas más amargas que las suyas, ni otro corazón como el suyo soportó en la tierra más duros golpes. Construía así o que Barreiro chama a mitificación de Rosalía. Consecuente coa súa idea de que as mulleres non teñen biografía, que expón tamén en os precursores, repíteo no prólogo. La vida de una mujer, por muy ilustre que sea, es siempre bien sencilla. La de Rosalía, como la de cuantas se hallan en su caso, se limita a dos fechas, la de su nacimiento y la de su muerte. Lo demás solo importa a los suyos. Non esquezamos esta frase. O demais só lles importa aos seus. No prólogo, dedícase a enaltecer a Rosalía e a axustar contas cos que non a estimaron no que valía. E como editor, dedícase a edulcorar o contido do libro, introducindo cambios que les deixei constancia na miña edición crítica de Las orillas del Sar. Por exemplo, coloca estratégicamente dous poemas de tipo religioso, un ao comezo e outro ao final do libro, e dulcifica algunhas expresións que poden ferir a sensibilidade do elenco. Pero temos que agradecerlle a Murguía que non respectou a vontade de Rosalía de destruir os inéditos, e a edición enriqueceuse con algúns dos versos máis fermosos que saíron da súa pluma, como os de Yo para ti, tú para mí, bien mío, o No va solo el que llora, poemas nos que Rosalía deixa de novo unha visión do mundo onde o ser humano non ten ningunha esperanza de trascendencia. Juguete del destino, arista humilde, rodé triste y perdida, pero conmigo lo llevaba todo, llevaba mi dolor por compañía. Anos despois da morte da súa muller, Murguía considera que debe romper aínda outra lanza máis na súa defensa, revelando os ataques sufridos por parte de Emilia Pardo Bazán. Faino nunha serie de artigos publicados en La Voz de Galicia baixo o título de Cuentas ajustadas medio cobradas.
Ali atopamos un reconto minucioso e completo das ofensas recibidas, unha veces de feito e outras por omisión. Non vou entrar nos seus ataques personais a Pardo Bazán. Vou limitarme a sinalar o que hai neses artigos de defensa e enaltecemento de Rosalía. Deféndea demostrando con multitude de exemplos que soportou con grande dignidade a animadversión que, segundo el, Pardo Bazán mostrou sempre cara a Rosalía, rebaixando os seus méritos e impedindo que outros o recoñecesen. Os pardobazonistas tenden a minusvalorar esas ofensas. Melí Clemensí, por exemplo, considera que o punto de vista de Pardo Bazán sobre o regionalismo era, evidentemente, el máis prudente e justo. E outros estudiosos manifestan a súa total disconformidade coa interpretación que lle deron Murguía e os regionalistas o discurso de Pardo Bazán na homenaxe a Rosalía, por exemplo, Callón Torres. Creo que neste asunto da homenaxe, Murguía, que non foi convidado, tiña razón ao sentirse ofendido, tanto persoalmente como na súa condición de esposo de Rosalía. No seu discurso, Pardo Bazán considera o galego unha lingua menor, un dialecto non apto para a gran literatura, e todo o que se escribe nesa lingua queda disminuída. De modo que Rosalía é un gran poeta, pero regional, e das obras de Castelán pasa despachas dunha plumada. Eu admiro profundamente a obra e a persoa de doña Emilia, pero tanto nese discurso da homenaxe como noutras ocasións creo que a súa actitude con Rosalía non foi a correcta. Os ataques a Pardo Bazán en cuentas ajustadas servenlle a Murguía para facer un panexírico da súa muller contrapoñendo a aquela. Dona Emilia é vaidosa, soberbia, quer igualarse aos homes en recoñecer a inferioridade que ten por ser muller, é unha plaxaria, xa que por ser muller non pode ter ideas orixinais. Pola contra, Rosalía é modesta, carece de vaidade e de afán de gloria, ten imaginación e sentimento e recoñece que as mulleres se tratan temas graves, impregnanos da súa innata debilidade. Esa imaxe que dá de Rosalía, que hoxe nos parece mal, sen dúbida contou con moitos simpatizantes no seu momento. Rosalía, ademais, é bondadosa, sofre con resignación as desgrazas da súa vida, que son moitísimas, é compasiva ca dor dos pobres, dos emigrantes, de todos os que sofren na patria galega. É unha mártir, e dela di Murguía que é la única persona, para mí, sagrada. Rosalía vai camiño de converterse en a santiña. Está a consolidarse o proceso de mitificación de Rosalía. Un dos reproches que don Manuel lle fai a doña Emilia despertou a miña curiosidade tanto de novelista como de investigador. Murguía refírese a unha etapa da vida da súa muller na que foi especialmente desgraciada. Corrían os días máis tristes daquella infortunada señora, di que está soa cos fillos, con pouca saúde, e fala mesmo de que vive con privacións. E entón, cando la harta, la feliz, la que llevaba a sus hijos recién nacidos cubiertos de encaje, conociendo aquel noble infortunio, no supo o no quiso honrarse, visitando a la que siendo igual a ella por el nacimiento, le era superior por la edad, la gloria alcanzada y el valor verdaderamente heroico con que soportaba su desgracia. Que é dona Emilia. Dona Emilia de Murguía compórtase como unha parvenue. Dedícase a pasear pola rúa onde vive Rosalía e baixo as súas xanelas, haciendo crujir sus vestidos e resonar su alegría, gozando en pasar a cada momento, mostrando estrepitosamente sus galas. Y todo eso, sabiendo que tras aquellas paredes silenciosas como la muerte, había una esposa y una madre que sufría lo que solo su corazón de mártir pudo soportar sin romperse. Curiosa imaxe a que nos ofrece de dona Emilia, pavoneándose envolta en sedas crujientes. Isto Murguía non o viu, nin o oiu, porque Rosalía estaba soa, ou seja, digo que esa Rosalía quen lle contou, xa fose por carta ou de palabra. Pero cando o escribe pasaron moitos anos, e mestura datas e sucesos. Os días tan amargos para Rosalía poderían ser os da década do 73-74, que cando nace Amara, ese aumento de familia coincide, en palabras de Barreiro, con unha pavorosa crise económica. Debenlle diñeiro a todo o mundo, mesmo ao tendeiro de comestibles e ao xastre. E é posible que por esas mesmas datas dona Emilia pasease as súas galas baixo as xanelas da vivenda de Rosalía. O que non podía era pasear os nenos recentemente nados, porque Jaime, o primeiro, nace en 1876. E para entón, a fortuna sorrí de novo a Murguía, que herdou de seu pai,
están vivindo en Santiago nunha boa casa con 3 criadas. É dicir, o do paseo con neno cuberto de encaxes haberá que trasladalo á década 77-78. Murguía atravesa de novo unha crise económica, está cesante do cargo no Arquivo Regional de Galicia e Rosalía sufre a morte do neno Adriano, que morre en un accidente doméstico, e nace morta a nena Valentina. E ademais, no 78, Murguía está en Madrid porque está dirixindo a Ilustración Gallega e a Escriba. Pero tampouco dona Emilia está tan feliz como a pinta Murguía. Alterna estancias na Coruña e Santiago e atópase en plena crise matrimonial que culmina coa ruptura do matrimonio. Murguía mestura feitos e dazas en cuendas ajustadas, pero coido que non mente, só exaxera e embarulla un pouco o sucedido. Ou sexa, que é certo, o coido que é certo, que Rosalía se sentiu ofendida pola descortesía de dona Emilia, como antes o estuvo pola de Fernán Caballero, e tamén se debeu de sentir doída pola exhibición de galas e encaixes dos que naqueles momentos ela e os seus fillos carecían. Pero ademais había outro motivo de queixa. Así conta Murguía o que a súa muller decía ao lembrar aqueles feitos anos despois. Esa desgraciada no debió olvidar nunca que al pasar de mis manos a las suyas las obras completas de Ósamo, tuvo la idea de escribir San Francisco. Algo me debe. Sin mis desventuras, ni ella conociera aquel autor, ni hubiera escrito ese libro. En La Voz de Galicia aparece a palabra desgraciada, comprobeino, pero pode ser que sexa unha errata do xornal, por desagradecida, que encaixa mellor no contexto. O importante desas palabras é que demostran que Murguía en épocas de penuria vendía libros da súa biblioteca para aliviar as privacións da familia. E tamén confirma isto unha carta na que lle envía a Rosalía o plan de un poemita para que ela escriba sobre o mesmo tema. E engade: es un bonito argumento, y si quieres, lee a Broussais, que sé que lo vendiste y lo compró Alfredo. Pídeselo, y lee especialmente el poema Los Bretones. Moito se pode comentar sobre estas palabras, pero centrándonos no que agora nos interesa, demostran que estaban a vender libros da biblioteca e que compraban ás veces os amigos. E o mesmo que Alfredo Brañas comprou Le Breton de Broussais, doña Emilia debeu de comprar as obras completas de Ósana e quizá o fixo para axudar desa forma a Rosalía, pero o cualificativo de desgraciada ou desagradecida que lle aplican indica que o matrimonio non o entendeu así. E chegamos finalmente ás razóns que levaron a Murguía a destruir pouco antes da súa propia morte as cartas de Rosalía. Nunha das últimas notas conservadas da súa propia man, di Murguía: como ya se acercan los días de la muerte, he empezado por leer y romper las cartas de aquella que tanto amé en este mundo. Verdaderamente la vejez es un misterio, una cosa sin nombre. Cuando he podido leer aquellas cartas que me hablaban de mis días pasados, sin que mi corazón y mis ojos sangraran. ¿Para qué? Parece que me decían. Si hemos de vernos pronto, ya hablaremos en el más allá. Esas palabras lembran aquela rima de Bécquer, non hai que esquecer que foron amigos, que termina dicindo: allí donde el sepulcro que se cierra abre una eternidad. Todo lo que los dos hemos callado lo tenemos que hablar. As palabras de Murguía soan a que lle debía a súa muller explicacións que non lle deu en vida. Pero ademais desas explicacións, debe de haber nas cartas algo que non encaixaba coa imaxe de Rosalía que estaba a crear. Como moitos grandes talentos, Rosalía ten un lado escuro que se manifesta na luz dos seus poemas e que eu analicei en la poesía de Rosalía de Castro. Ali hai poemas nos que asoman sentimentos de odio, de resentimento e de rancor, vivencias que a atormentan e das que non pode desprenderse. Mesmo ten poemas antipáticos, que chocan coa imaxe da muller compasiva e comprensiva coas debilidades alleas que é a súa habitual. Por exemplo, glosa o modismo non che digo nada, pero vaya. En algúns momentos, cando fala da meniña ben vestida ou da casada que loita cos mozos nas festas, a súa voz é a dos murmuradores. Se damos por feito que cando fala dos emigrantes ou das viudas dos vivos hai unha verdadeira identificación e non un artificio literario, temos que recoñecer que tamén hai identificación nes outros poemas que revelan sentimentos menos elevados. E aínda vou engadir outro aspecto negativo.
negativo. Hai poucos anos publiquei un traballo titulado Rosalía, poeta en dos lenguas e mujer adelantada en su tiempo. Creo que en efecto foi e polos motivos que ali enumero. Pero hai un aspecto moi importante no que foi moi tradicional e contraria á emancipación feminina, o papel de anxo do fogar que asignaron ela e o seu marido a súa filla maior. Alejandra era intelixente e tiña talento, pero sacrificouno todo ao cuidado da familia, mesmo a súa relación amorosa. Era habitual na época. Carolina Coronado, a pesar das tendencias feministas que hai en algunhas das súas obras, fixo iso mesmo coa súa filla Matilde, aínda que esta, polo menos, puido casar cun home comprensivo. Cando morre Rosalía, Alejandra ten 26 anos e o seu destino está xa trazado. Penso que nel tivo algunha intervención a súa nai. Volvamos agora ao que Murguía deixou escrito no prólogo a segunda edición de Las orillas del Sar. A vida dunha muller limítase a dúas datas, a do seu nacemento e a da súa morte. Lo demás só importa a los suyos. El construíra a imaxe dunha Rosalía mártir, que se compadecía da dor allea e que mantivo sempre unha actitude digna e nobre ante a propia dor. Para completar o seu labor de enaltecemento, só lle faltaba destruir as cartas nas que debía de aparecer unha Rosalía que non se axustaba a esa imaxe. A que chama plebea, a Cecilia Bel de Faber, porque non lle agradece unha dedicatoria que, todo hai que dicilo, deixaba moito que desexar en canto a eloxio. A que lle di a Murguía que está enferma e que el non lle escribiu, aínda que non tivese outro motivo para non facelo, que algún paseíto con Indalecio ou outra cosa parecida. Ou a que asegura que non volverá a escribir en galego. Cartas como eses fragmentos que conservamos debía de haber moitas. E Murguía pensou e deixou escrito que esa Rosalía íntima só debía coñecela a familia. No texto manuscrito que Naya deu a conocer, dice: pero si las leí sin que mi alma se anonadase en su pena, no fue sin que el corazón que había escrito las líneas que acababa de leer se me presentase tal como fue, tal cual nadie es capaz de presumir. Destruílas creendo que destruía unha imaxe de Rosalía que só el debía coñecer, pero niso equivocouse. Toda Rosalía está nos seus versos publicados. Está o odio, pero tamén a piedade e a compaixón. Está a muller que di con amargura que se unha fonte se seca, o viaxeiro esquécese dela e vai saciar a súa sede noutro manancial. Está a que escribe: en 1000 pedazos roto, mi Dios cayó al abismo, y al buscarle anhelante solo encuentro la soledad inmensa del vacío. Pero está tamén a Rosalía que reza, que pide a Deus que lle devolva a venda da fe e que deixa constancia do silencio de Deus, como Torres Queiruga nos mostrou. Todo está nos seus versos, se saben ler con atención e sen prexuizos. Neste sentido, a destrucción de Murguía foi inútil, pero non o foi o seu labor de protección e de defensa da imaxe da súa muller ao longo de toda a súa vida. Rosalía de Castro hoxe é máis que unha grande escritora. Hai xa moitos anos, ese medio século que lles falei ao comenzo, nunha viaxe en tren pola comarca do Sar, oín unha conversa entre dúas mulleres que falaban gallego, mulleres do povo. Unha dixo a outra: mira, esa é a casa de Rosalía. A outra exclamou con admiración: ah, ela vive aí. E a primeira respondeu: iso non o sei. Algúns escritores conseguen con a obra convertirse en símbolos dun país. Rosalía encarna a voz do povo galego, é a súa alma mater, a gran nai que reflectiu mellor que ninguén a psicoloxía, os problemas e as penas do seu povo, a voz que denunciou as injustizas e reivindicou os seus dereitos. Como dixo don Américo Castro, Italia ten a Dante, Alemanha a Goethe, Inglaterra Shakespeare, España Cervantes e Francia, elas, ten a Víctor Hugo. A esa pequena lista hai que engadir que Galicia ten a Rosalía, e hoxe penso que Manuel Murguía contribuíu decisivamente a iso. Pensei que era o momento e un lugar máis adecuado para decirlo, e xa vou rematando, pero antes quero dar as grazas. Quero agradecer aos meus colegas e aos amigos María Soledad Arredondo, Juan Manuel González Ferrán e Armando Requeixo
a axuda que me prestaron para a localización de algún dos textos citados neste traballo. Tamén agradecerlle a presencia aos amigos que acudiron a este acto e as numerosas e cariñosas felicitacións dos ausentes. Agradecer a Xosé Luis Franco Grande as mostras de amizade que recibín del desde que coñecín os meus 17 anos en Santiago de Compostela e que culminou na cordial aceptación a responder a este discurso. E un especial agradecemento a Xesús Alonso Montero, que a pesar de que ás veces discrepamos nos nosos criterios, eloxou públicamente e por escrito hai xa moitos anos os meus traballos sobre Rosalía, colocándoos mesmo en ocasións por diante dos seus propios traballos. Actitude de extrema xenerosidade que foi para min un modelo de conduta. Esa actitude levouno a presentar e apoiar a miña candidatura académica de honra nesta casa. Desde os 19 anos vivo en Madrid, onde desenvolvín a miña carreira como escritora e profesora, pero sempre mantiven fortes lazos afectivos e culturais coa miña terra. Por iso quero recordar hoxe 3 institucións moi importantes para mí, fundamentais para manter viva a presencia de Galicia na miña vida. A Casa da Rúa Xelmírez XV, de don Ramón Piñeiro, que foi para min un verdadeiro fogar. O xornal La Voz de Galicia, onde colaboro desde hai 30 anos e onde puiden decir sempre o que penso e o que sinto, que era o que Rosalía quería para as mulleres. E a Universidade de Santiago, onde comecei a miña carreira universitaria e onde impartiron ou aínda imparten docencia amigos moi queridos e admirados. E quero recordar a Casa de Mondoñedo, a miña casa, onde vivín cos meus pais e con miña avoa. Eles acompáñanme sempre, a donde quer que eu vaya, van comigo. Desde hoxe teño un lazo máis con Galicia, esta casa, que respecto e admiro. Agradezo de todo o corazón que me deixisen para formar parte dela. Moitas gracias. Non podo ocultar que para min, que son amigo de Marina con amizade sostida, sen fendas, por máis de medio século, este momento é de máxima emoción. Conocémonos naquel Santiago dos anos 50-60 en nada semellante ao de agora. Na Universidade de entón había pouco máis de 3.000 matrículas en toda a universidade. Coñecíamonos os estudantes só por atoparnos cada día nas rúas, nas mesmas rúas. Saudábamos, pode que só por ese motivo, porque todos formábamos parte da paisaxe urbana de Santiago e así, como paisaxe urbana, nos recoñecíamos. Nesa paisaxe Marina Maioral comenzou a destacar moi axiña, como xa tiña destacado en Lugo, no bacharelato, tempos nos que xa apareceran algunhas das súas primeiras publicacións. Deixou en Santiago un ronsel de estudante dunha enorme brillantez. Pero esta dedicación ao estudo non impediu ser tamén coñecida entre os grupos literarios que por entón empezaban a agromar nas aulas universitarias. Mais dunha vez coincidín con ela en Xelmírez XV cuarto arredor da mesa raseiro de Ramón Piñeiro. E máis dunha vez tamén coincidimos nas pequenas escapadas que a Santiago facía eu dende a Coruña, xa cando estaba no bufete de Martín Arrisco, quen ia ser, se ia converter en 1960 en presidente desta academia. E moitas outras veces vía en compañía dos rapaces que por entón afirmaban a súa personalidade cultural, entre os que lembro os tamén amigos meus de entón e de agora, Arcadio López Casanova e Paco Garro. Rematados os estudos comuns de filosofía e letras, como se chamaba entón, cursa na Universidade Complutense de Madrid coa mesma brillantez que acreditaba en Santiago a especialidade en linguas románicas, na que se doutora con a tesis titulada La poesía de Rosalía de Castro, publicada por Gredos en 1974 e prologada polo profesor Rafael Apesi.
Trátase dun estudio, na opinión dos especialistas, decisivo na biografía rosaliana. Tamén o foi a súa edición de En las orillas del Sar, de 1978, que ofreceu, entre outras achegas, os poemas do libro aparecidos en la Nación Española de Buenos Aires. Caudaloso é o seu labor rosaliano, estudos, conferencias, edicións de follas novas. Outro aspecto do seu rosalianismo son os estudos sobre a hija del mar. Elevou o nome de Rosalía e de Galicia por todo o mundo en tribunas académicas diversas onde exerceu como conferenciante ou profesora convidada en numerosas universidades españolas e estranxeiras. O universo literario de Emilia Pardo Bazán débelle a Marina Mayoral edicións e estudios que a converten nunha das grandes autoridades no tema. Algúns dos seus traballos son de consulta obrigada para os investigadores. Valiosas son as súas incursións na obra de Aurelio Aguirre e Valle Inclán. Como investigadora ten publicado 9 libros, 14 edicións, compilou 7 libros, publicou máis de 100 traballos en libros colectivos, actas de congresos e revistas especializadas. Ben coñecidos son os seus análisis de poesía e prosa contemporáneas. Ademais dos estudos filolóxicos, Marina Mayoral completou a súa formación académica cunha diplomatura en psicología clínica na Escola de San Bernardo, a antigua sede da Universidade Madrileña, onde Pardo Bazán impartía clases como catedrática. Non é secundario na biografía literaria de Marina Mayoral o seu labor periodístico, do que un capítulo especialmente importante é o conxunto de artigos publicados en La Voz de Galicia en lingua galega, máis de 1000 en 30 anos. Por esta dilatada colaboración otorgouse o Premio de Periodismo Fernández da Torre en 1992. E non é o único premio concedido á súa obra en lingua galega. En 2 edicións, 89 e 96, recibiu o Premio Bousada Dieguez, de creación literaria. Aí desarei a que engadía ainda ámbito literario, novela, no ano 79, novelas e cuentos, novela no 80, Cucha de Oro, cuentos no 82, Ramón Xixé, novela corta, no 79, e Premio San Clemente, novela, en 2012. O nome de Marina Mayoral, como é sabido, é moi importante na narrativa española, na que entrou con decisión en 1979 con Cándida outra vez. E segue ata o día de hoxe, en que leva publicadas 18 novelas e 7 libros máis de narracións curtas. Algúnas das súas novelas, publicadas originariamente en galego, ademais de moi reeditadas, foron traducidas a varios idiomas, entre eles, algúns tampouco habituais como o polaco ou o chinés. Unha obra narrativa a súa moi rica, por veces de moita ousadía expresiva, moi madurecida nas técnicas expresivas e sempre suxestiva, suxerinte e ben construída, en a que acostuma percibirse un fino e refrescante sentido do humor. Unha obra tan extensa e completa agochan embargantes unhas liñas xerais que atravesan e que de alguna maneira constitúen eixos esenciais nos que, ou se queredes, nervaturas principais que sosteñen os edificios de cada unha destas obras. Paréceme que na generalidade da súa obra narrativa hai, entre outras, unha característica definidora da escritora Marina Mayoral: a súa preferencia polas situacións límite. Ben se trate de comunicarnos unha visión ilusoria da realidade, ben se trate de trasladarnos a situacións de extrema incerteza e inseguridade, ben se trate de situarnos en complexas situacións ambiguas nas que nos enguedellamos e das que non sempre é doado sair.
non deixa de ser curioso que boa parte das súas obras ocorren e se desenvolven nunha mítica terra en Bretema, equivalente, por exemplo, a Santa María de Juan Carlos Onetti ou o imaginario condado sureño de Fontner. En Bretema ocurren moitas cousas, buligan moitas paixóns, aman e sofren moi diversos xentes ou tratan de se afirmar, de vivir moitas outras. O amor e a morte, que son temas de sempre, como ser humano mesmo, pero que na obra de Marina Mayoral ocupan un lugar preferente, ou seja, como a vida mesma, pero naturalmente todas elas como nun complexo guiñol manexadas pola experta escritora Marina Mayoral. Así, a seguida, ímolo ver. Na imposibilidade manifesta de considerar aquí por miúdo toda a obra de Marina Mayoral, nin sequera todas as ricas características da mesma, por forza debo referirme a unhas poucas obras súas que demostran esa característica, se ven non só ela, por suposto, que nos cuidamos atravesa o andamiaxe de toda a súa obra. Eu vou comenzar por el abrazo na que, ao meu ver, máis se arriscou a nosa autora e máis a proba puxo a súa capacidade de introducirnos nese mundo de calculadas incertezas, de apariencias que poden ser realidade ou de realidades que ben puderan ser apariencias, de ambigüidade que parecen suxerir que toda a realidade é ilusoria. Non dixo Calderón que toda a vida sueño e os sueños sueños son? É excitante o seu soporte ao leitmotiv. Trátase do desconcertante suposto dunha persoa que se considera clínicamente morta, pero que durante esa situación ve e asiste a unha escena e participa dunha situación que o desconcerta, que non cadra coa súa experiencia anterior e que lle fai dubidar de todo o que viviu anteriormente. A partir dese momento da novela, a seguridade é algo que deixa que debemos arrombar, pero pois nela todo pode ser ou non. As cousas non son o que parecen e ao mellor sempre poderían ser de outra maneira. E o personaxe non ten outra finalidade na súa vida recobrada que esclarecer a súa extraña situación navegando entre a realidade e a ilusión, porque ás veces a realidade é ilusoria. Todas as situacións e relacións dos personaxes son tamén pura incerteza calculada ou exixida, ambigüedade. A teima de Federico, o seu intento de comprobar se o que viu durante a morte clínica é real ou ilusorio, atravesa toda a novela e a súa obsesión pasa a ser a do lector, enganado sempre pola man segura e firme e tamén suxestiva e engañolante da narradora. Teño escrito, e digo agora unha vez máis, que o tema deste relato semella a medida das mellores dotes narrativas de Marina Mayoral, que parece sentirse moi cómoda describindo situacións de incerteza que poden ser ou non ser, ou ser olladas dende perspectivas diferentes. Aquí, neste relato, Marina pon a proba, unha vez máis, esas sorrancillas facultades para moverse con liberdade neses mundos e para transmitilos con eficacia expresiva. Pareceme que estamos diante dunha das máis arriscadas e sobranceiros acertos da arte narrativa de Marina Mayoral, e que é, ao eu penso iso, unha das constantes que se mantiñen ao longo da súa obra, xa dunha considerable extensión. Non me resisto a citar outro exemplo dunha novela súa, O Anxo de Eva. Aquí o procedimento é distinto, pero penso que a finalidade é a mesma. Eva, o personaxe central desa novela, vive nun permanente estar fora da realidade, ou ao mellor sería decir que permanentemente está construindo a súa realidade de soños e fantasías, porque a súa realidade non é a realidade inmediata, senón a que ela vai construindo. E logo, ese mesmo presente, personaxe se comporta na vida real, inmediata, se ven
arrefoladas como calquera outro dos máis realistas. Os demais personaxes, sempre ben dibuixados, cada un a súa maneira, viven apegados ás miserias, ás servidumbres das súas realidades cotidianas. Unha nai de Eva, torpe e nunca oportuna, un pai que esvara polas cousas, unha boa moi segura, de moi forte personalidade, entre outros. E no medio de todos eles, Eva, pasando con facilidade das súas fantasías á realidade inmediata. É un caso, como les dixen, que expoño a de sempre. Vexo nestas densas e traballadas obras de Marina Mayoral como na generalidade das que lle precederon no tempo unha especial capacidade, ou pode que mellor fose dicir sabedoría, para salientar o que poderíamos chamar o carácter ilusorio da realidade. Como se pode pasar da realidade inmediata aos eidos da ilusión e a inversa. Téñense sinalado dos exemplos paradigmáticos ao respecto. A vacía do barbeiro de Don Quixote, que Don Quixote converte en elmo de membrino, e a dualidade coroa de espiñas que avisa de dormir da meretriz de a reliquia de esa de Queiroz. Calderón xa non lo tiña advertido, que toda a vida sueño e los sueños son. Ou, como nos lembra Shakespeare, o ser humano é só the shadow of the shadow, sombra dunha sombra. Such stuff as dream are made upon. Estamos feitos da madeira dos soños. Pareceme, sin ser profesor da materia, ela que o é, espero que non me suspenda, que case toda a obra narrativa de Marina Mayoral pode encadrarse nesa nobre tradición ibérica que suxire o carácter ilusorio da realidade. Pero si estou moi certo, como lector atento e aínda apaixonado da súa obra, que é un exemplo de eficacia expresiva esa súa rara maestría para converter situacións de incerteza, esbadarías e ambiguas en situacións claras, concisas e precisas. Outra das nervaduras e moi importante que merece toda a súa obra narrativa de Marina Mayoral é o sentido do humor. Algo que non pasou desapercibido á crítica. Empecemos por sinalar, por desbotar a idea común de que o humor sexa algo que teña que ver con saídas churrusqueiras, con expresións graciosas, con chistes. O humor, por riba de todo, é unha actitude intelectual que nos permite mirar a realidade a unha certa distancia. Nin máis nin menos que o que Antonio Machado expresou nestes versos tan sinxeros como cheos de sabedoría. Confiamos en que nos será verdad nada de lo que pensamos. Ou seja, desconfiamos do que nos semella evidente porque iso así non lo parece ou mellor non é verdade. Xusto por iso se ten dito e escrito que o sentido do humor nos permite non perder a cabeza. Así nos lo enseñou Celestino Fernández da Vega. Trátase certamente dunha actitude mental, pero por riba de todo dunha ferramenta intelectual que nos permite encararnos mellor coa realidade, con máis recursos, con máis seguridade e, por que non, con maior empatía. Paréceme que, entendido así o sentido do humor, comprendemos mellor as actitudes de Marina diante de cuestións tan graves e dramáticas. Por sinalar un exemplo entre os moitos que podría aducir, no relato Solo pienso en ti, atopamos a evocación que fai a muller viúva do seu home que morreu atropelado cando regresaba ao fogar tras alugar un vídeo porno para velos xuntos en amor e compañía despois de cear. O feito en si non pode ser máis trágico, pero esa tragedia chega a nos debuxada con trazos dunha lene ironía, cunha brisa de humor, como ollada a unha certa distancia, todo ben administrado, cunha prosa clara, ben traballada, persuasiva. Así, en este caso, como noutros moitos, este distanciamento é, ao meu ver, o segredo dese humor refrescante que eu vexo tamén na narrativa de Marina, que contribúe a subliñar a forza expresiva e o contido estético da súa creación literaria. Por outra banda, debemos salientar o dominio
que ten demostrado de moi diversas técnicas narrativas, como reaparición de figuras que xa non son coñecidas de novelas anteriores, recurso que no decir de Santos do Val Vega, a quen sigo nesta materia, contribúe a subliñar a sensación da realidade por feitos que narra. Utiliza con frecuencia técnicas de perspectiva múltiple, que le permiten ofrecer unha imaxe complexa da realidade onde cada personaxe ve as cousas de distinta maneira. Manexa con igual facilidade as narracións en primeira e terceira persona. Unha característica da súa son os monólogos en segunda persoa, moi habituais na súa obra e pouco vistos nas outros autores. Tamén hai exemplos de narración epistolar e de técnica chamada ollo de cámara. A voz que narra é a dunha terceira persoa, absolutamente neutra, en tempo presente, que alterna con longos monólogos dos personaxes que van intervindo. O tempo da narración non acostuma a ser lineal, senón que utiliza as técnicas de analepse, prolepse, flashback e fast forward para rememorar o pasado dos personaxes ou adiantar o seu futuro. Hai que salientar que esta técnica está sempre por riba, sempre está posta ao servicio do contido, e non como simple exercicio de virtuosismo, ou como nos advirte o citado Santos do Val Vega, todo este complexo conxunto de recursos técnicos non supón un obstáculo para a leitura. O lector común nin siquera se decata deles, collido nunha trama apexante. Sería moi aliciante para min entrar noutros eidos da narrativa de Marina, como o tema do amor ou da morte, do que tantas e sugestivas páxinas ten escrito, ou no das relacións humanas, case sempre difíciles e moitas veces olladas do seu fracaso, pero infelizmente non é posible agora en este acto. Quedará para outra ocasión. Debo rematar referíndome ao seu espléndido discurso de hoxe, unha chega sin máis a un tema rosaliano non menor, porque, en primeiro termo, contribuye a iluminar unha tenza importante da historia do inicio da nosa recuperación cultural. Nese inicio están as inmensas e veces desconcertantes personalidades de Murguía e Rosalía. Coñecer en profundidade a relación personal da vida entre eles en canto se refiere ao labor en que un e outro estaban comprometidos, porque afecta e de maneira moi pequena a historia daquele movimento que les iniciaron, é cuestión de primeirísimo interese. Marina empeza por recoñecer que despois de dun tempo longo de darlle voltas ao tema, porque Murguía destruiu as cartas de Rosalía, se viu obrigada a cambiar de opinión e chega á conclusión de que Murguía, lonxe de protexerse el mesmo facendo desparecer, o que procurou foi, máis ben o contrario, protexer a Rosalía. Pois, como moi ben sinala, a obra de Rosalía non podía ser ben recibida, ben acollida pola sociedade galega do seu tempo. Os dous, Rosalía e Murguía, sabían o ben. Unha e outro estaban moi adiantados ao seu tempo. Paréceme que é xusto salientar ese cambio de atitude que é o que compre a un estudioso honesto en procura da verdade ou da máxima aproximación a ela. Por outra banda, significa tamén unha contribución, e non pequena, ao esclarecemento dunha certa sombra que parecía entoldar as verdadeiras relacións persoais entre esas dúas poderosas personalidades. Son moi convincentes as razóns que acabamos de escoitar sobre o rol que Murguía xogou en alentar, axudar e protexer a súa muller. A marxe de razóns ideolóxicas que ás veces poden embazar a inteligencia, como a experiencia nos ensina, Marina condúcenos ás súas conclusións despois dunha rigurosa e confrontación documental. Logo, dun análise sutil dos temas debidos a uns e a outros, e construe o seu edificio basado nunha interpretación sólida dos feitos examinados, dos documentos tidos en conta e das pareceres que outros teñen expostos sobre a cuestión do porqué da destrucción por Murguía das cartas da Rosalía. Non teño a menor dúbida de que hoxe sabemos con seguranza as razóns que levaron a esa destrucción. Pero, ademais, e con isto remato,
hai nese discurso unhas afirmacións para min esclarecedoras que deixan caer, que ela deixa caer como unha especie de órbita dicta que pode ser de axuda para entrar na súa narrativa. Son estas palabras: non me gustan as narracións que demoran ata o final a solución do enigma, porque con beleco do suspense o lector decátase de pouco e con frecuencia é enganado. A mí gustame decir ao comezo quen é o asesino e despois tento develar as razóns e as circunstancias que levaron a alguén a cometer o crimen. Trátase dun artificio de primeira sorprendente, porque adoito se costuma facer o contrario, como sabemos, especialmente nas narracións de suspense. Marina recorre ao artificio contrario, damos a coñecer dende o primeiro momento os feitos o orixe do relato, digamos co asesino, e vai logo erguendo e deslizando velos, desenguedellando situacións, describindo feitos determinantes da acción originaria e motivadora. É manifesta a originalidade deste recurso, e supoño que moi a ter en conta para os estudosos da súa obra que hoxe xa son lexión. Responde, repasando con ela hai poucas semanas as súas publicacións e traballos, mandoume un email que me dicía un pouco como conclusión: penso que lle dediquei demasiado tempo ao traballo ao longo da miña vida. Eu sei que non son, porque cando se traballa con motivación e con alegría, como eu sei que lo fai, un está realizándose. Unha vida plena de realizacións, un poderoso Ronchel é hoxe a súa obra polifacética, unha realidade merecente das máis altas e diversas valoracións. Por iso, en nome da Real Academia Galega, e tamén porque despois de máis de medio século de sostida amizade, non quero poñer de manifesto a miña alegría por recibila nesta xa súa casa, doulle a benvida para que se sitúe entre tan ilustres personalidades que tamén foron merecentes da máxima distinción que podemos conceder, como John Rutherford, Giuseppe Tabani, Giulia Lanciani, Nélida Piñón e outros, todos honrados por nós e que a súa vez moito nos honran. Benvida, pois.